¿Sabía usted que la brecha entre Ourense y el resto de Galicia, Lugo incluido, se nota cada vez más en los sueldos? ¿Sabía usted que un ourensano gana 410 euros menos al año que un lucense, 888 menos que un pontevedrés y 3.665 menos que un coruñés? ¿Y sabía usted que dentro de la propia provincia un empleado de banca gana 17.243 euros más al año que otro de hostelería y comercio? Y por otra parte, ¿debe el gobierno retirar la medalla de oro al mérito en las bellas artes a Julio Iglesias tras las denuncias por agresión sexual? ¿O debemos respetar el principio democrático de presunción de inocencia en espera de lo que falle el juez? Las preguntas que usted se hace cada mañana también nos las hacemos aquí. Las respuestas en 15 segundos arrancan Portada. Buenos días, señoras y señores, bienvenidos al programa 2518 de En Portada, un espacio que aborda la actualidad ourensana de la mano de nuestros contertulios. Pero antes, como siempre, repasamos la portada de la región, cuyo titular principal dice así: crece la brecha salarial entre Ourense y el resto de las provincias gallegas. A pesar de que durante la última década se ha reducido la distancia entre los diferentes sueldos provinciales, los trabajadores ourensanos cobran 1.938 euros menos al año que la media gallega. El diario también recoge el fallecimiento del sacerdote, arquitecto y expresidente del Club Deportivo Ourense, Ramiro Lamas, así como la eliminación copera del Real Madrid por parte del Albacete. La foto de portada es para la circunvalación de O Barco, que acumula cerca de 4 años de retraso. En páginas interiores, el diario refleja que Julio Iglesias prepara su defensa legal y dice que todo se va a aclarar en relación a la denuncia por agresión sexual presentada contra él. Mientras, el gobierno estudia retirarle la medalla de oro en Bellas Artes. Para analizar estos y otros asuntos contamos hoy con el abogado y analista de esta casa, Julio Álvarez. Benvido, Julio. Pois, bons días, estamos encantados de estar aquí un día máis. Tamén contamos co xornalista e colaborador da región, Lalo Pavón. Benvido, Lalo. Bos días, Xaime. E tamén contamos co presidente da Asociación Cultural Agromadas, Manuel Hermilio Iglesias. Benvido, Manuel. Hola. Sin más demora, arrancamos con el primer tema del día, los datos de la agencia tributaria, los últimos referidos al salario medio por provincias, los de 2004, sitúan a Ourense en el puesto 33 de 47 provincias, porque en la tabla que expone hoy el diario de la región faltan las provincias vascas, que tienen su propio concierto con Hacienda. El salario medio de Ourense es casi 2.000 euros inferior a la media gallega y 2.662 menos que la española. Lugo, Pontevedra y sobre todo A Coruña, que ocupa el cuarto puesto de España, estarían puestos champions si fuese una clasificación futbolística, superan en sueldo a Ourense. Julio. Bueno, eu creo que eses datos que añádense a outros que camiñan na mesma dirección desde fai décadas. É dicir, por un pequeno exemplo, Lugo e Ourense, na que Lugo non é unha cidade ou non é unha provincia inteiramente de interior, como é o caso da nosa provincia, mantiña nos datos macroeconómicos unha posición bastante inferior neses datos á provincia de Ourense. Sen embargo, nas últimas décadas, a aproximación entre Ourense e Lugo cada vez está máis cerca, a igualación, digamos, non? Por lo tanto, é un traballo continuo de esforzo que se ven realizando en algunhas institucións da provincia de Lugo con éxito, sin embargo aquí, pois, se miramos taxa de actividade, taxa de paro, sectores
sectores que despegan novos sectores empresariales. E, sobre todo, eu creo que hai un factor que é o máis preocupante, que é que non hai unha proposta que indique que, sentíndonos frágiles, sentíndonos en decadencia, inicie un movimento de recuperación, de reclamación, de reivindicación, non? Que podrían darlle ou intentar darlle a volta a eses resultados. Eu creo que o alarmante é esa falta de perspectiva de que, bueno, xa tocamos fondo, vamos a ter 3, 4, 5 anos de despegue, por lo tanto, de recuperar no conxunto de Galicia a posición que tivemos tradicionalmente. Lalo. Bueno, pues sí, por seguir por donde apunta Julio. Ourense ten unha sociedade con un pulso de latencia situado na antesala do final. E Lugo está na parte contraria, non ostensiblemente, pero está na parte contraria desde hai décadas, como dis tú, e aí a referencia, digamos, que é estándar que se pode coller para analizar seriamente, valen as dúas cidades, as capitales de provincia, Ourense e Lugo. Ourense comía a Lugo hai algunhas décadas, non moitas, casi 30.000 habitantes de poboación. Lugo acaba de superar os 100.000. Ourense ten 106.000. Calquera que vai hoxe a Lugo, e se pasee por o centro de Lugo, cando volva dirá: hombre, quen nos dera ter en Ourense unha cidade como a de Lugo. E despois, o da costa, aínda que non é unha provincia eminentemente marítima, a costa marca a diferencia con Ourense. A actividade pesqueira puxanza, a instalación de Alcoa en San Cibrao ten moita relevancia, e iso marca a diferencia. E nós, a sensu contrario, o que temos é un camiño descendente dende hai décadas, no que, como tamén decía Julio, non hai ningún destello, ningún flash que signifique inquedanza e preocupación por decir hai que dar un aldabonazo e revertir, tratar de revertir a situación na que vivimos. Non existe. Todo o mundo parece cómodo nese deixar ir hasta o latido final. Manuel. Bueno, vamos a ver, primeiramente, a ruptura que hubo sempre, ou a separación, ou a diferencia entre a Galicia costeira e a Galicia do interior non é de agora, é de moito antes. Ben, é verdade que Ourense... Manolo, perdón, pero non é automática, esa fenda non é automática, esa fenda está cultivada. Evidentemente, pero aparte diso, a partir dos anos 70, no que sí, en Ourense, hubo certa revolución, certa aspiración de mellorar, que foi cando se abriron ou empezou a funcionar o polígono industrial un pouco antes, xa, pero e empezaron a tomarse unhas dimensións que en Ourense parece que había certo grado de ilusión e de tirar para adiante. Ben, é verdad que levamos moito tempo anquilosaos, sin ningún tipo de previsión, nada máis que se acaso manter o que se ten e se aumentou a población e pola chegada de migrantes, que tamén é outra cuestión que influye muchísimo. O sea, para min Ourense neste momento é unha provincia que camiña en moitos aspectos fora da urbe da ciudad, en quedando un campo en ermo, que non hai xente prácticamente nas vilas, nas máis pequenas non hai prácticamente xente, os povos morren, non queda xente, o rural, que sería un dos elementos fundamentais desta provincia, non se lle albisca ningún tipo de futuro, nen cousa parecida, e que realmente eso está pasando. Eu supoñome que en Lugo, na parte que linda con Ourense, tamén terán algo parecido, e que realmente o que poñendo como exemplo Lugo, o que apunta moito máis é a parte norte que linda co mar, que teñen un porto importante, non? Pero que realmente
hai un mar de fondo que pasa en Ourense que non pasa nos outros sitios. En Ourense non se reivindica, non se aspira a casi nada, e coincido co que dice Lalo, estamos en rampa de baixada, non en rampa ni siquiera de manterse, de baixada. Este é un dos problemas moi graves que ten Ourense e que se reflexa incluso xa partindo desde o motor principal que sería a cidade de Ourense. A cidade de Ourense non ten aspiracións de ningún tipo, nin no Concello, nin cosa parecida, e dentro da Diputación faz o que se pode e van mantendo o que poden, pero nada máis. Non hai ningún tipo de que se plantee o que é o medio natural, o medio rural, hoxe ni siquiera desde dos que gobernan en Santiago se plantean a modificación da estrutura da sociedade agraria que está en decadencia absoluta, non? Ayer le preguntaba a los contertulios y hoy os lo vuelvo a preguntar. ¿Cómo se debe actuar cuando un famoso con distinciones públicas o un político recibe una denuncia por acoso u agresión sexual? Incluso cuando la denuncia se refiere a algún tipo de delito vinculado a la corrupción. Lo sensato es apartarlo inmediatamente de su cargo en el caso del político y retirarle las distinciones públicas si es un artista. Este último caso se encuentra Julio Iglesias, que acaba de ser denunciado por 2 exempleadas de su servicio doméstico por agresión sexual. El cantante dispone de la medalla de oro al mérito de las bellas artes que concede el gobierno y es hijo predilecto de Madrid. O lo prudente es respetar el principio democrático de presunción de inocencia y esperar a que falle el juez. En el caso de la política, ayer la alcaldesa de Burela, la socialista Carmela López, fue elegida presidenta de la Diputación de Lugo en sustitución de José Tomé, que dimitió de la presidencia provincial tras conocerse las denuncias por acoso sexual recibidas contra él. Curiosamente, el voto de Tomé, que abandonó el PSOE pero continúa como alcalde de Monforte y como diputado provincial, fue decisivo para la elección de Carmela López. También en el canal interno del PSOE gallego se presentó una denuncia contra el alcalde de Barbadás, en este caso por acoso laboral, que ha provocado su salida inmediata del partido y que gobierne en minoría. El pasado 5 de junio, Alfonso Villares dimitió como consejero de Pesca a raíz de una denuncia por agresión sexual formulada por la presentadora Paloma Galago. El pasado 22 de diciembre, el juzgado de Ferrol decidió archivarla. Entre medias, el ruido político con acusaciones de todo tipo. La ministra de Igualdad recibió la semana pasada a la mujer que denunció en diciembre al expresidente Adolfo Suárez por un presunto delito de agresiones sexuales. ¿Qué hacemos? Le cambiamos el nombre al aeropuerto de Madrid y ya en el ámbito de la corrupción, 13 años después de ser acusado de cobrar a cambio de favores, la justicia dictamina que no hubo nada de nada en relación con el exalcalde de Ourense, el exsocialista Francisco Rodríguez. Vuelvo a la pregunta inicial. ¿Cómo se debe actuar, por ejemplo, en el caso de Julio Iglesias, que acaba de recibir una denuncia por parte de 2 empleadas de su servicio doméstico de agresión sexual? ¿Se le debe retirar ya las distinciones o debemos esperar, Julio? Bueno, a pregunta é pertinente, é ben o caso, é moi ben relatado, digamos, os antecedentes que temos todos na memoria, non? Eu creo que o principio de presunción de inocencia se debe sempre respetar, pero non é un absoluto, non hai nada absoluto. É dicir, por exemplo, no caso, si queres empezo por o caso de Julio Iglesias, pero no ámbito da política, que os numerosos casos que acabas de citar, non? Eu creo que o primeiro que ten que haber, se hai unha denuncia desta natureza, é unha investigación profunda por parte da organización a que pertence esa persona para verificar que datos pomos encima da mesa. Presunción de inocencia, sí, pero tamén verificación de datos que nos iluminen ou nos alumbren ou nos digan canto hai de certeza, canto hai de dúbida, porque eu creo que non se pode actuar exactamente igual en todos os casos.
E tampouco sería lóxico que retiremos e poñamos honores en función de, porque podría pasar, presunción de inocencia, retiramos honores, hai o procedimento judicial oportuno. Pasa, entre os casos comentados, xa está. Entón, hai que analizar cada caso concreto, deixando ben claro que tolerancia cero con este tipo de comportamentos, pero ao mesmo tempo as organizacións non poden dicir, no, es que no, ven para cá, contame que hai, e investiga, a organización investiga a realidade, é dicir, sin prexuicio de que o xulgado proceda oportunamente. E cando os indicios son abrumadores, evidentemente, eu creo que a decisión acertada é retirar as condecoracións honores, porque a probabilidade de que as cousas que se denuncian sean certas é moi alta, sin perxuicio de que se no seu día hai que reparar ese daño, pois se repare, que tamén suele pasar que cando se produce, por exemplo, o caso de Paco Rodríguez, non? En primeiro, no caso de Paco Rodríguez, o que chama máis a atención é que tiveran que pasar 11 anos, que eso é unha injusticia xa, 13 anos. Eso xa é unha injusticia en sí mesma. Pero incluso, perdona un pequeno matiz, Julio, pode pasar que sexa condenado en primeira instancia e despois absolto, como no caso do futbolista Dani Alves. Ollo, podemos retirar a distinción e despois ter que volver a poñer. O sea, os tempos da justicia son... Perdona, era un pequeno caso que ahora, ao fío do que estabas comentando, veuseme a cabeza. Perdón. Sí, bueno, pois eu creo que hai que analizar cada caso en concreto. Eu non teño datos para opinar se a Julio Iglesias se lle deben ou non. Eu quixera, para ter unha opinión sobre ese tema, ter datos da realidade, non só da denuncia, senón tamén das circunstancias, en que momentos, e das persoas que fan a denuncia, tamén, evidentemente. Perdón, Lalo. No, a ver, a mí parece un dislate todo isto, absolutamente. E empezo por onde dice Julio, que é unha obviedade. Hai que respetar a todo o mundo e atender toda reclamación que alguén presente por considerarse dañado por algo ou por alguén. E ademais sin ningún tipo de dúbida, nin flexibilidade alguna. Ahora, temos que aternos a unhos principios e a unhas reglas, porque senón isto, o que berre máis e o que sexa máis listo acusando, aínda sin probas, pois elimina a un rival ou a unha persona que non lle cae ben do medio, e cando xa está eliminada dice, non era nada, bueno, pois logo non é nada, bueno, pois xa está, pero o que está eliminado xa está eliminado. E logo isto das medallas, o de Julio Iglesias, a mí non é un señor que me, en fin, que me suscite especial sintonía, pero bueno, é como os demais, e nun contexto no que se moven, en fin, uns ritmos de vida e de estratosféricos que eu descoñezo, pero que imagino, e tal, tamén dou por feito, é estratosférico para todo, dou por feito que o personal que entra a traballar ao seu servicio pasa algúns filtros. Hai que reunir algún tipo de condicións, e tamén que obtén unhas remuneracións que non son as propias de ese traballo en outros ámbitos e sociedades, non? Co cual, si hai algún comportamento indebido por parte do individuo, entendo que esa xente ten máis posibilidades de presentar denuncias que unha ciudadana ou un ciudadano de a pé de Ourense que viva en Seixalbo ou no Couto ou no 21. Logo, por outra parte, a fama deste señor, en fin, é lexendaria. Non hai que desmenuzala moito porque está á vista. A súa vida é transparente nese sentido, non sabremos todas as súas andanzas, pero o perfil do seu currículum está marcado. E logo o das distincións. Claro, isto é discutible. Unha persona
pode deixar de ser honorable agora e retirar esas distincións. Pero tomar decisións sobre un contexto histórico distinto, eu non sei hasta que punto revela tal. Porque ademais a Julio Iglesias, eu creo que a medalla esa, que non sei exactamente cual é, que lle deron, supoño que é por a súa aportación ao arte e á música, non por o seu comportamento de ciudadano exemplar nin de probo marido, non? Me temo que non vai por aí a cousa. Agora estamos revisando periódicamente de intelectuales, de músicos, de actores, de séculos pasados, e incluso na Edad Media andamos revisando a conquista de América, porque non se atén aos cánones que funcionan hoxe. Non, danos a risa, pero é certo. Estamos aí, o sea que... E entonces, bueno, eso arregla o concepto da injustiza no mundo? Eu creo que non. Estamos tirando pa onde non é. Poñamos máis énfasis no que temos no medio, poñamos orden nas redes para deixar claro que non poden ser elas nin as manifestacións espontáneas as que dicten sentencia aos 10 minutos de conocerse un feito, por moi reprobable que sea, porque acabamos de mencionar aquí casos que logo son sobreseídos e que en teoría non sucederon ou non sucederon da maneira que presenta a parte demandante, e o afectado, o sinalado, queda fora de combate. Quen repara a honorabilidade e a veces o modus vivendi incluso de quenes son apartados previsoriamente, si despois resulta que non había razóns para habelos apartado? Pois na maioría, no 99% dos casos, naide. E iso non deixa de ser unha injusticia añadida. Lalo, digo aquí unha visión que comparto en un apartado. Por lo menos en ese apartado comparto moi ben. O momento histórico, o momento que vivimos non é igual, o sea, o momento legislativo, o momento de pensamento, de forma de ver a actividade humana, non é igual que hai 30 anos. Por poñer un exemplo, moitos desas distincións foron dadas hai moito tempo en función de criterios que poden ser artísticos ou incluso de conveniencia, como de expansión do idioma castellano por todo o mundo, etcétera, etcétera, cosas dese tipo, non? Xulio Iglesias é un señor, un cantante, do que se entendía, polo menos hasta fai uns anos, como música lixeira, non a música de alto standing, sino que abarca sectores populares amplísimos e ten unha difusión grandísima. Por un lado. Por outro lado, Julio Iglesias está perfectamente definido nesa canción Soy un truán, etcétera, etcétera, non? Defínese claramente do que é. En outro apartado, as persoas que van a traballar ali pídenlle un examen sobre temas sexuales, non? De si non transmite cosas, enfermedades X, etcétera, etcétera, de transmisión sexual, o cual que é indicativo do que tamén xa podía acontecer, porque se tú vas para traballar nunha vivienda de servicio doméstico para limpiar, para facer unha cousa ou outra, que che piden unha cousa desas, parece que te están indicando un pouco por onde van ir os tiros, non? Eu non defendo ese posicionamento, pero pareceme que xudgar as cousas, nin defendo de que as persoas non podían denunciar e se teñen razóns que leven adiante, pero que a veces xudgar as cousas cun punto de vista de hoxe do que se era hai 30 anos, que todo o mundo sabía externamente moitas cousas, pero que non eran denunciables, e como a xusticia, mentre non son denunciables, non actúa, se queda quieta. Esa é unha das cuestións que me parece un pouco exagerada neste momento. Isto non quere dicir que as persoas que denunciaran non teñan razón. E outro apartado que me parece tamén moi importante é a diferencia de trato que existe, sobre todo para a xente que está na política, da xente que está en outros sectores sociales, non? Por exemplo, este Julio Iglesias
empezaron a salir un montón de defensores do mundo da música, do mundo do seu entorno, non? Pero no tema da política é completamente ao revés, non sale nadie en defensa de nadie, e a veces son cousas, eu sei que os altos son diferentes, pero o caso do alcalde de Barbadás, acoso laboral, bueno, vamos a ver, cousas así que a veces que non teñen sentido e que se empezan a quitar cousas. O caso de Adolfo Suárez, que se empezan a quitar cosas desde que a persona falleceu en muchísimos anos. Hombre, eso está, se queres, para escribir unha novela, para escribir un relato, pero non para levarte a un xulgado, porque eso xa non ten solución de ningún tipo. Quero dicir con isto, de que me parece excesivo a situación sensible que neste momento cos premios ou co distincións que se fixeron hai 20 anos ou 20 e pico anos con outros criterios e outras fórmulas de ver e por outros tipos de cuestións, non por o tema da súa vida personal ou que faga dentro de portas dentro da súa casa, non? Foron por outros criterios, a mí pareceme que eso non ven al lugar. E depois, por último, hai que esperar a que tamén a xusticia se pronuncie. Como nestes casos, supóñome que non se demorará muchísimo máis tempo, porque outra cousa son estes casos, outra cousa foi o caso que vos planteaba de Francisco Rodríguez, non? Bueno, 13 anos de espera dunha señora que se creou, que un señor lle contou, pero usted ten probas, non nos ten? Bueno, se non as ten, o sea, un xuez ten que saber algo máis o que fai e, sobre todo, da situación esperpéntica como se levou a Paco, que prácticamente o levaron preso, o tuveron inhabilitado, o sea, incomunicado varios días, etcétera, etcétera. Pareceme que hai cousas que están fora de texto e que neste momento estamos un pouco todos supersensibilizados e a veces comparto tamén que hai que controlar moitas cousas destas que camiñan sobre esa exageración en algúns medios televisivos, sobre todo. O fío desto último que dice Manolo, de Paco Rodríguez, sin todo isto, sin que nadie pague nada, nada. A propia xuíza estuvo sancionada 6 meses, marchouse a outro xulgado e hoxe está na Audiencia Provincial de Oviedo. O sea, nada. Pero de rositas se foi. Pero ademais, a Paco Rodríguez levárono preso, como dice Manolo, a un calabozo no que se deitaba sobre unhas tablas nas que había restos de sangue. Sí, por insistir no tema, que os daños, hai daños económicos, pero os danos personales, morales, é de saúde, o sofrimento que teñen esas personas, eso xa non se repara nada. Se ademais se estende ao longo de moito tempo, pois, en fin, creo que está claro. Hai unha situación que apuntaba aquí Manuel, o distinto comportamento moitas veces que sucede no ámbito, por exemplo, artístico e no ámbito político. No ámbito artístico estamos vendo ahora como o país está facendo un xuicio paralelo, estáse dividindo entre pros e contras de Julio Iglesias, pros e contras de Curro Romero. Pero as redes teñen o seu tal, porque hai programas basura que están incentivando e pagando por decir o que sea. E as organizaciones políticas, como no caso de Paco Rodríguez, siguen unha situación que apuntaba, por exemplo, lembraba onte Antonio Nespereira aquí, de son os primeiros que xa che piden o acta, que queren actuar, queren parecerse máis papistas que o Papa, non? É dicir, vamos a apartar a esta xente, a mínima denuncia, é dicir, queren como limpiar esa... Pero eso resta credibilidade ao fondo do asunto. Porque... Sí, é que hai situacións que poñades sobre a mesa fai un momento, creo que é a línea por a que vas tú, Lalo, é dicir, os partidos políticos, ante a sensibilidade que a mí me parece razonable que hai na sociedade frente aos casos de abusos sexuales, etc., en relación coa muller, queren transmitir á población a súa rotunda condena, a súa firmeza, non? Pero logo, nos distintos casos que analiza sobre temas políticos, non hai un comportamento coherente. Non ten o mesmo tratamento o alcalde de Barbadás que Inés, alcaldesa da Coruña. Por exemplo. No mesmo tempo,
cronolóxico exactamente. Por exemplo, dous días de diferencia. Con diferencia. Entonces, 2 días de diferencia, hombre, por favor. Claro, por favor. Non é o mesmo se eres alcalde de Monforte que se eres alcalde de Punxín. Por favor. Claro, eso é o que non entendemos. Que pasa? Que no caso de Julio Iglesias, que é o que nos trae hoxe aquí, a dimensión social do fenómeno Julio Iglesias é de tal índole que aí se mesturan, en fin, se cruzan intereses, posicionamentos que fan que este caso todavía sea máis difícil atinar nas respostas ás preguntas que tú fas. Pero dá a sensación tamén, perdona, que no caso do alcalde de Barbadás hai tamén detrás unha lea política para pasar facturas políticas. El foi un dos que suscribiu un manifesto contra por favor. Quero dicir, dá a sensación de que moitas veces na política estás utilizando este tipo de denuncias para pasarlle facturas uns aos outros. Non sei se eso é así ou... Xa sabes aquilo de amigos, enemigos e compañeiros de partido. El fuego amigo es el peor fuego. El fuego amigo. Eu entendo que na política, participar na vida política, tens que ter un grado comedido de ambición. E cando ese grado comedido de ambición é moito maior é cando lle pasas factura ao outro do lado ou lle vai das a puñalada, non? Ese é o problema que pasa, porque no alcalde de Barbadás eu digo, bueno, se unha persona dice coa cosa laboralmente, pois que vai a renuncia e se acaba a papeleta, non pasa nada. Que ten que mezclarse eso co tema sexual, que ten que mezclarse eso con outro tipo de cuestións, ou porque firmou un manifesto. Vamos a ver, a mí pareceme que a veces tanto querer demostrar, mirade, estáse dando un caso na política española moi curioso, e salgo do tema sexual, un grupo político que todo o mundo sabemos quen é, que non propón nada, que non fai nada, simplemente está calado agochando a súa forma de ver a sociedade que é moi reaccionaria que é a extrema dereita, non dice nada e está ganando adeptos. E os demais salindo con tantos pronunciamentos están perdendo adeptos. Sí, pero eso é un síntoma de desconexión. Entendes como quero decir? Decir nada. Os partidos eses que non o que está esperando, pero os partidos que son actores principales da sociedade española desde o ano 75, bueno, desde o 77, pero xa desde o 75, desde o fallecemento de Franco, son os que teñen gobernado o país, deberían mirarse que están facendo ben e que non están facendo ben para que a sociedade non perciba as bondades do que fan. Non, pero eu que quero decir que a veces sin facer nada e agochando a túa personalidade, escondendo o que vas a facer, que é moito peor, e os outros estánse peleando a veces por cosas nimias, cosas nimias, e outro gana espacio. Eso é unha consecuencia do que ocurre realmente. Bueno, xa para ir rematando o programa, que estamos fora de tempo, unha conclusión moi rápida sobre este asunto, Julio, para rematar. Sobre Julio Iglesias? Sí, sobre Julio Iglesias. Pois, bueno, eu non teño nada que engadir, é dicir, me parece que a dimensión social do tema que estamos analizando, eu carezo de información, absolutamente información, do contido incluso das denuncias, porque levo uns días con algunha dificultade de saúde, non estou ao tanto de todos estes detalles, pero insisto en que estas cousas hoxe temos a sociedade ten acceso á información. Quizá estemos sobreinformados en algúns casos, non? Entón, a min, para opinar sobre o tema, me gustaría ter moitísima máis información para opinar si se lle deben, en concreto, a pregunta, non? De si se lle deben ou non se lle deben retirar e tal. Eu creo que debemos ter moi claro que debe haber tolerancia cero con este tipo de comportamentos, pero eso todo hai que utilizalo con mesura, coa debida prudencia. Lalo. A procura da xusticia non pode significar limitación de dereitos irreversibles a nadie. Bueno, Julio xa se definiu como un golfo e un truán, non? E un pibidor, non? Pero eso non implica que non haya que esperar a que fale a xusticia, que estes temas son máis cortos do que parecen, e nada máis. E do resto, pois tampouco estar ahora retirándolle cousas
que no seu momento foron por outros tipos de criterios que non teñen nada que ver con eso, non? Ate aquí en Portada. Lembren que poden seguir minuto a minuto o que ocorre na nosa cidade, na nosa provincia, na web de la región, laregion.es. Agardolles aquí, mañán, ás 11:30 horas. Moitas grazas por seguirnos.